Este é o máis grande, colocabas unha roda aquí, botabas por medio, cando bote, un cas de limón ou unha cola ou algo. Pero máis grande, claro. O avó do muiño de Sí, é máis grande, outros son de mar. Claro, pero quero dicir que sigue sendo a mesma. É a mesma lógica. Hai máis grandes, máis pequenos. No Neolítico empeza a haber algo de cerámica, pero non se coce, é bastante máis mala, non? Pero no Paleolítico, pero no Neolítico empeza. Xa digo, os cacharros do Neolítico son como cuncos completamente pechados, máis abertos, máis pechados, aparecen con asas, ás veces, con buracos, asas ou buracos para colgar o lume. Pero bueno, deso non teño ahora. Pero o que sí que hai xa no momento, ao final do Neolítico non, pero xa no comezo do bronce, o bronce onde aparecían xa material metálico, aparecía que se chamaría o vaso campaniforme, que creo que non hai que ser moi listo para saber por que se chama campaniforme. Una campana. Este é un cacharro do... Bueno, este é un facsímil tamén, é de mentira. Ya parece que está demasiado conservado. Pero este é de verdade, é para que vexades a forma e como sería a masa e a decoración original. Este é un cacharro tipo atlántico, serían os primeiros que aparecen, unha forma moi campaniforme, con unhas decoracións así moi básicas. Este xa sería o que se chamaría o geométrico, que, pues, a partir desto hai variacións. Isto achátase, isto colle máis carena, máis ángulo, va modificando formas e tamaños, non? Este é o facsímil, tal, que xa desa forma, 1800, 2500 antes de Cristo. ¡Venga la foto ahora! ¡Suelo! ¡Todo! ¡Todo! ¡Vale! ¡Ahí! Sea por lo menos de Jerez de la Frontanera. Mira, ole, ole, ole. Mulleres, aprende iso, se que é unha jaca. Vaya modo. Vamos, tira. Ay, Dios mío. Pero ahora... Cuando quieras que se le tienes que dar hacia el lado contrario hasta la cadera. Rosario, paso de presumir. Yo creo que... Oye, a ver si pasa como Chapi. Mira, para ahí. Agárrala ahí, venga. Viaje, viaje. Mira qué bonito el caballo. Cobar, no te cerraron, donde viven felizmente todos como dos señores. Allí dio la luz una niña que es un capullo de flores. Allí dio la luz una niña que es un capullo de flores. Mira para aquí, mira para aquí. Mira para aquí. Ay, vaya. Ay, carajo.